Para facer o particionado manual nunha máquina Ubuntu ou calquera outra Linux, faise do seguinte xeito. Prememos en manual e continuar. Aquí temos que escoller o disco no que vou facer o particionado. E doulle así. Vale. Unha vez aquí, temos que escoller o espazo libre para facer unha nova partición. Creamos unha nova partición. O primeiro que facemos é definir o espacio. Por exemplo, 30 xigas. E damoslle a continuar. Indicamos, vou a facer a partición do sistema, a primeira, polo tanto é primaria. Nunha lóxica non se pode aloxar o sistema operativo. E esa partición primaria vai a aparecer ao comezo do disco. E listo. Deixamos este punto de montaxe porque é correspondente ao sistema e poñemos como etiqueta sistema. E xa está. Rematouse de modificar a partición. Agora facemos unha segunda partición. Para eso, escollemos de novo o espazo libre. E creamos unha nova partición. Esta vez, imos creala de swap. Decimos que é primaria, pero a situamos ao final do disco. De acordo? Como é unha partición de swap, teño que indicar aquí en empregar como que é un espazo de intercambio. Vale? E dámoslle a continuar. Vale. Rematouse a modificación da partición. E finalmente creamos unha nova partición co resto do espacio dispoñible. Damoslle a continuar. Tamén vai ser primaria. E aquí imos poñer a etiqueta usuarios. Continuar. Deixámola neste punto de montaxe. É correcto. Vale? Rematouse de modificar. E prememos continuar. E xa temos as nosas tres particións. A primaria de sistema, vale? A primaria de home, de usuario, e a de intercambio. Xa podemos darlle a continuar. Rematar o particionamento e gravar no disco as modificacións. Neste caso nos confirma, nos amosa as particións creadas e temos que darlle a confirmar, vale? Premendo no sí. E listo. Así faríamos o particionado manual.